Cambados está de loito tras a traxedia do Sin Querer 2. Foron dúcias, centos os veciños que esta mañá quixeron arroupar os familiares das vítimas coas súas bágoas e coa súa presenza no minuto de silencio celebrado ao mediodía fronte á Casa do Concello. Cambados é un mar de lágrimas hoxe. É moi triste, unha desgracia moi grande. Un día triste para Cambados e para todos nosotros. Sempre nestas festas, para ser a vida. A dor é moi grande, din os veciños, porque nunha vila como Cambados todo o mundo se coñece. Eran veciños meus, os 4 de ali pegados na calle, os 4 de ali. Un curviño, pero os outros eran de ali veciños meus. Guillermo vivía en frente de mí. O desaparecido ainda era meu primo. Familiares, compañeros de traballo, todo. Sí, familiares. Eran amigos veciñas. Todos somos daqui. Todos nos conocemos, pais, irmáns, todos. O silencio bateu con forza nesta praza do Concello que quedou pequena para acoller tantas mostras de solidariedade. O silencio rachou despois dun minuto coa negra sombra de Rosalía. Tamén coas palabras dunha emocionada alcaldesa que en nome de toda a vila quixo trasladarlle todo o seu pesar ás familias das vítimas. Queremos solidarizarnos e transmitir a nosa dor ás familias dos falecidos. Manuel Serén, Bernardino Padín e Teófilo Rodríguez. E, sobre todo, tamén coa familia de Guillermo Casais, que continúa, como dicen antes, desaparecido. Nesta xornada tamén se están a vivir momentos de moita tristura na confraría de San Antonio. Os 4 son veciños, os 4 son mariñeiros, os 4 foron socios algúns, xente que vai e ven sempre, amigos, compañeros do mar, moi difícil a situación. Dende o Pósito non dan creto a acontecido, explican que o barco estaba en óptimas condicións e que ademais o tempo na zona do naufraxio non era malo.